Non hai un personaxe máis relevante na historia de Galicia que o apóstolo Santiago. Pouco despois da morte de Xesús, chegou a nosa terra para evanxelizar as rexións do norte. E a súa presenza é clave para entender o pasado e o presente de Galicia. Pero é certo que os lugares polos que pasou, tanto vivo como despois de morto ata chegar a Compostela, quedaron revestidos dunha maxia moi especial? Dentro da tradición xacobea, Santiaguiño do Monte é un lugar emblemático porque se asegura que aquí predicou antes de ser morto en Xerusalén e que deixou unhas cantas reliquias que aínda se poden ver. Unha barca de pedra que, según a tradición, estaba composta por esas tres pedras que vemos no exterior. Cabe toda a vida dende unha interpretación matemática, unha interpretación esotérica, unha historia da arte que está contemplado dentro dos pasos do camiño, un cúmulo de lendas, e un cúmulo de coñecementos físicos e astrofísicos e filosóficos incluso, non? Galicia está chea de enclaves máxicos e sagrados desde os tempos dos antigos celtas. Co paso dos séculos, estes lugares foron utilizados polos cabaleiros da orde máis lendaria de toda a historia, os templarios. Existen pegadas da súa presenza en Galicia? Hai códigos pendentes de ser descifrados detrás do suposto legado que deixou o temple na xeografía galega? Podemos atopar, aínda hoxe en día, sinais da súa misteriosa herdanza? Cando Fernando Pérez de Traba vai cara ao sur a ocupar posicións importantes en Oporto, por exemplo, decide apoiarse na recén creada orde dos cabaleiros templarios, estamos a falar de principios do século XII, e dalles unhas terras no condado galaico, no norte, para que xestionen. Este cemiterio de Santa María Nova di a tradición que foi fundado polos templarios que trouxeron Terra Santa de Xerusalén para crear este camposanto. A cruz do temple, é dicir, a cruz paté, é unha cruz realmente moi simbólica porque simboliza os 4 elementos, tamén o sangue de Cristo, tamén os 4 evangelistas. Esta cruz foi recollida tamén por outro tipo de ordes iniciáticas de tipo masónico, esotérico, da mesma forma. Segundo a tradición, esta pía bautismal é unha das 7 hidrias de Caná, é dicir, un dos recipientes nos que Xesús converteu a auga en viño nas bodas de Caná. Fai máis de 1000 anos que se veneran en Compostela os restos do apóstolo Santiago. Máis de 200.000 persoas percorren cada ano os camiños que chegan ata aquí, para rematar esta viaxe mística no interior da Catedral Compostelá. Pero a tradición sinala outros moitos lugares de Galicia onde estivo o discípulo de Xesús. Primeiro, evanxelizando os seus antigos poboadores. Máis tarde en corpo presente. De todo isto queda un bo puñado de milagres, feitos sobrenaturais e ritos ancestrais que en certo xeito son o legado do apóstolo en Galicia. A presencia do apóstolo Santiago en Galicia está explicada no momento no en que os apóstolos fan o seu reparto do mundo, é dicir, onde van predicar cada un deles a verdade recibida, porque é un problema de estrategia, é dicir, non poden ir, non é correcto que vayan dous ao mesmo sitio, senón que Tomás
vai a India e Santiago veña ao extremo occidental. Entón, é a prédica de Santiago en esta parte alonxada daquel mundo, porque naturalmente era Fisterra. Pero Santiago atopouse con moitos problemas á hora de divulgar as ensinanzas de Jesucristo en terras da antiga Galicia. Para comprender mellor os problemas aos que se enfrentou, é importante antes coñecer cal era a situación na Galicia daquel tempo. Segundo a tradición compostelá, Santiago chega a terras galegas contra o ano 35 despois de Cristo. Desde décadas atrás, os romanos estenderan o seu imperio ata estes confins, e os povos castrexos misturábanse lentamente coa cultura romana. Moi especialmente coa súa relixión. Os vellos cultos e ritos baseados na nai natureza contrastaban coas adoracións aos diferentes deuses do panteón romano. Nesa situación, compréndese a enorme dificultade que Santiago tivo a hora de evangelizar aos antigos poboadores galegos. A mellor non se entendeu a nova tampouco. O Santiago non fixo unha boa predicación, porque todo pode pasar dentro de que é a lenda do apóstolo. A partir de aí hai unha finalización, hai un desplazamento de Santiago cara ao interior, hai unha aparición mariana da que habla con él, e un regreso a Terra Santa, de onde sabemos que con moi malas consecuencias porque é axusticiado. Entonces, os discípulos do apóstolo son os que inician realmente o arranque da lenda xacobea, que é a viaxe en barco de pedra ata a desembocadura do río e a remontada do río, a chegada a Padrón, que xa é, digamos, a primeira parte da lenda xacobea. Un dos lugares máis icónicos do paso do apóstolo en Galicia é este, Santiaguiño do Monte. A tradición asegura que aquí tentou converter os pagáns na nova fe. E aquí, pedras e augas milagrosas son consideradas reliquias. Dentro da tradición xacobea, Santiaguiño do Monte é un lugar emblemático porque se asegura que aquí predicou antes de ser morto en Xerusalén e que deixou unhas cantas reliquias que aínda se poden ver. Por unha banda, hai unha fonte que está canalizada dende o altar da capela e que din a tradición que foi feita polo propio Santiago. Di que cando estaba a predicar, unha muller desafiouno e díxolle que fixera brotar auga de aquí, que entón o apóstolo deu 3 golpes co báculo no chan e de aí brotou unha fonte. Esta fonte logo foi tradición de que ten propiedades curativas, segundo a creencia, especialmente para as dores de cabeza. Pero quizáis as reliquias máis importantes son unhas pedras nas que hai un cruceiro e unha imaxe de Santiago, pero que entre os ocos destas pedras pasábanse as persoas enfermas para sandar as súas doenzas, e tamén que se utilizaba como ritos de fertilidade. Logo hai outras pedras que están hoxe en día desaparecidas que tamén se atribuían á prédica de Santiago en Santiaguiño do Monte. Segundo a tradición, Santiago estendeu o Evanxeo no que hoxe é o Burgo de Pontevedra. Alí foi acollido por unha familia, e tan agradecido quedou da hospitalidade recibida que bendixo a leira. Por iso, desde entón, dice que aquí os froitos maduran antes. Entonces estamos nun barrio de Pontevedra, chamado barrio do Burgo, na zona da Santiña, e a tradición conta que o apóstolo Santiago pasou por aquí, por estas terras, no século I, chegou a esa casa, pideu
algo de comer, como cualquier peregrino que pideu de comer, era unha casa humilde, entonces saleulle pois a señora con o seu caldo que ofreceu, porque dixolle que non tiña outra cousa, que eran moi pobres e que non tiña máis que un plato de caldo para poder ofrecerlle. Eso o apóstolo agradeceu-no, e ao terminar de tomar o seu caldo, chegou á leira, que tiñen eira seria, aquela eira que forma parte da casa, e dixo: en agradecimento á vosa hospitalidade, neste lugar nacerán os primeiros frutos do ano. Esta familia de esa casa pois vai cada ano mantendo esa tradición, e os veciños do Burgo pois levan ali a imaxen de Santiago na véspera do Día do Apóstolo, é dicir, o día 24 de xullo, e entonces poñen un acio de uvas e unha espiga de millo que o día seguinte a imaxen de Santiago procesiona no día do seu patrón, no día 25 de xullo. O curioso é que, efectivamente, todos sabemos que o viño recóllese en setembro e outubro, e o millo tamén. Entón estamos a falar do 24 de xullo, e xa nesa casa hai uvas e hai millo, non? Bueno, pois esa é un pouco a tradición, o milagre, ou como se quería decir. A tradición conta que Santiago non tardou en frustrarse cando estaba a predicar por estas terras, polo pouco éxito do seu apostolado. Foi entón cando se lle apareceu a Virxe, que chegara ás costas galegas nin máis nin menos que nunha nave pilotada por anxos. María, tras aconsellar ao apóstolo que viaxara a Xerusalén, entregoulle unha imaxe que se mantivo agochada durante moito tempo entre as pedras de Muxía. O achado desta peza na Idade Media motivou a construción do santuario da Nosa Señora da Barca. E segundo a lenda, o navío da Virxe converteuse en pedra. Bueno, a orixen do santuario da Barca está, digamos, no exterior, digamos, ao principio, que serían as pedras que se atopan aí cerca do mar, non? Esa, posiblemente, anteriormente á cristianización, pois había algún tipo de culto pagano relacionado con esas pedras. Por qué? Porque son pedras moi curiosas polas súas formas, polas dimensións, o movimento, e todo eso atraía xa a xente anteriormente do cristianismo, non? Entonces, aí, o que fai o cristianismo é asimilar ese culto e recoller esa tradición antigua e dalle esa forma de barca ao conxunto. Entonces, o que fai canaliza a tradición cristiana a través dun culto da chegada da Virxe a través desa barca. Unha barca de pedra que, según a tradición, estaba composta por esas tres pedras que vemos no exterior. Destas tres pedras, a máis relevante, sen dúbida, é a da Barca ou Pedra de Avalar. Pero temos que ser conscientes que moito antes de que aquí chegase o cristianismo, estas pedras oscilantes eran utilizadas en ritos máxicos polos antigos sacerdotes, debido a que supostamente posuían poderes adivinatorios e curativos. Aí hai unha serie de ritos que aínda se siguen facendo actualmente. Entre os ritos que se facían está a pedra de Avalar, que era unha pedra que se movía. Entonces, pois, según a tradición, dicía que cando se movía era como unha especie de medio de concesión de favores a través da Virxen. Entonces, se a pedra, por exemplo, movíase, quere dicir que se concedía ese favor a esa persoa, non? Pois no caso de que fora un pecador, entonces o que facía era, se a pedra avalaba, quer dicir que esa persona non cometer ese delito ou non tiña ese pecado. E, sin embargo, se non se movía, pois realmente era culpable, non? Dice, incluso, de que cando, por exemplo, en unha ocasión que uns ladróns que querían vir roubar aquí ao santuario, pois que a pedra puxos a avalar e cos seus sons, porque producías eso, alertou a poboación e que se evitou ese roubo, non? E como eso hai moitas tradicións. Con respecto á Pedra dos Cadrís, dicíase
que pasar por debaixo eso tamén era un culto a conseguir pois, familia ou a ter fillos, non? Era unha pedra desas de tránsito, de pasar de un estado a outro, de regeneración, de vida. Entonces, esa tradición, despois tamén se recolleu, a hora de pasar por debaixo da pedra dos Cadrís, pois cura os males do riñón ou da rexión lumbar, pasando un número impar de veces. O máis frecuente, 9 veces. Pero tamén, se non, hai xente que pode pasar 3, 5 ou 7. O templo da Virxe da Barca foi reconstruído varias veces, posiblemente 4, a última en 2015. No día de Nadal de 2013, o santuario sufriu un tráxico incendio que deixou o retablo e o teito totalmente queimados. Este grave accidente provocou aínda máis devoción pola Virxe, aumentando considerablemente o número de visitantes. Bueno, a orixe do santuario posiblemente este nos monxes de Moraime. É dicir, se non houbera ese monasterio que se fundou en Moraime cara ao século XI, posiblemente non existiría mellor o Santuario da Barca, nin tampouco mellor o camiño de Fisterra a Muxía. É dicir, hai que pensar que Moraime era un foco de cristianización de todo este territorio. E posiblemente eles foron os fundadores do santuario. Cara ao século XII-XIII. Ese santuario prolóngase ata o século XV. No século XV hai unha reforma, aí xa hai documentos históricos, no que se fai a reforma dese santuario primitivo ou se construye un novo, e que se vai prolongar hasta o século XVIII, principio do século XVIII, cando realmente se funda e se crea este último santuario que é o actual, que é no 1719. Este santuario, xa desde un principio, hai xa crónicas históricas da afluencia de moitísima xente. É dicir, é un santuario que tuvo sempre moitos romeiros e moita xente que ven aquí fundamentalmente na época, no momento de celebración da festa da Romería da Barca, que se celebra o segundo domingo de setembro, salvo cando o domingo cae en día 8, que pasa a ser o 15. Pero, digamos, hai esa tradición de que vir, por exemplo, pois camiñando, por iso hai unha serie de rutas que chegan ao santuario, 5 ou 6 rutas desde distintos puntos de, digamos, daqui da zona da Costa da Morte, pero tamén ven xente de outras zonas de Galicia, non? Hai tamén documentación de que antiguamente o que se facía fundamentalmente o día das festas había moita actividade alrededor do santuario. Hai moita tradición de vir moita xente a esta romería, unha das máis importantes de Galicia, non? Ademais, Muxía é tamén fin do camiño xacobeo no itinerario Fisterra-Muxía. E ata aquí chegan cada vez máis peregrinos polo camiño da fin da terra. O santuario de Muxía, efectivamente, está vinculado ao camiño xacobeo de Fisterra e Muxía. Por qué? Pois precisamente por esa tradición que contamos, porque, según a tradición, aquí, cando o apóstolo estaba predicando por estas terras, resulta que se acerca aquí ás pedras a orar, parece ser que non lle facían demasiado caso a súa predicación, e aparece a Virxe. E, ademais, despois, a partir dos primeiros viaxeiros e peregrinos que temos, hai a documentación de que veñen xente desde Santiago a Muxía, e tamén a Fisterra, e tamén hai xente que ven por mar, parte de Muxía, e vai cara a Santiago. Por lo tanto, non é cuestión de dicir se Fisterra acaba o camiño e Muxía non ten nada que ver. Eu creo que teñen que ver os dous lugares. De feito, a historia así non lo di, tanto de Muxía, por esa tradición xacobea que hai, como tamén Fisterra, porque tamén hai esa tradición de que ali foron a pedir esa autorización para poder enterrar os restos do apóstolo, non? A beira do santuario, xa apenas visible debido ao zoute dos temporais, hai un manancial máxico, a Fonte da Pel. Leva este nome porque as peregrinacións que había a este santuario, as persoas que tiñan unha enfermidade grave de a pel, por exemplo, lepra, tiñan que facer o camiño por outro itinerario que pasaba xusto por esta fonte.
Ali, antes de entrar no santuario, lavábanse as súas feridas e todo o corpo, especialmente para non contagiar as outras persoas que tamén visitaban este santuario. A tradición xacobea conta que tras a execución de Santiago en Terra Santa, 2 dos seus discípulos trouxeron o seu corpo nunha barca de pedra ata as costas galegas. Existe unha lenda que relaciona esta mítica viaxe co símbolo dos peregrinos que viaxan a Compostela. Conta a tradición que estaba a celebrarse unha boda no Areal de Bouzas cando pasou pola costa a barca do apóstolo Santiago. O noivo, enchido de emoción, colleu o seu cabalo e tirouse cara a barca do apóstolo. O caso que ao pouco o home e o seu cabalo afundíronse nas augas e cando a xente xa se pensaba o peor, tanto o cabalo como o home emerxeron das augas como sostidos por unha especie de forza milagrosa. O caso que tanto o home como o cabalo estaban rodeados de vieiras. Esa é a razón pola que a vieira é o símbolo do Camiño de Santiago. A barca cos restos do apóstolo e os seus discípulos chegarían a antiga Iria Flavia, un importante porto da antigüidade. A pedra onde amarraría a barca, o Pedrón, é unha das reliquias máis importantes deste lugar. Tan importante é que deu nome á vila, Padrón. O Pedrón que se atopa baixo o altar da igrexa de Santiago de Padrón foi, antes de ser unha reliquia da historia europea e xacobea, foi, según os datos que coñecemos, un poste de amarre das barcas para os fenicios e posteriormente os romanos a utilizaron como base de unha estatua, segundo as lendas que están escritas no propio Pedrón. Non hai un acordo sobre cal foi o pasado desta pedra, pero seguramente foi unha estatua dedicada ao emperador Augusto. Posteriormente, o cristianismo adoptou na epopea xacobea do traslado do apóstolo Santiago, do corpo do apóstolo Santiago ata Galicia, e de feito está escrito na parte posterior da pedra toda esta parte desta ruta xacobea, desta relación de Santiago co Pedrón. De todo xeito foi unha reliquia importante para os peregrinos, xa que acostumaban a abrazalo e moitos deles, ademais de terminar o seu periplo en Santiago, viñan a visitar esta reliquia. A tradición di que cando o corpo do apóstolo foi colocado en terra, a pedra sobre a que estaba pousado abrandouse e adoptou a forma do seu corpo. Esta foi chamada Pedra do Desembarco. Era unha reliquia moi prezada polos peregrinos, tanto que desapareceu no século XVII. O traslado do corpo do apóstolo desde Xerusalén ata Galicia constitúe o segundo dos 3 supostos históricos tradicionais que dan forma á lenda xacobea. O primeiro sería a evangelización de Santiago en Galicia, o segundo o traslado do seu corpo, e o terceiro o milagroso descubrimento séculos máis tarde da tumba do apóstolo polo ermitán Paio, xusto desde o lugar no que hoxe se atopa a igrexa de San Fice Solovio. Todo este conglomerado, a lenda xacobea, o seu resultado é un espello da vida, baixo o meu punto de vista. Un espello da vida que vai dende o máis, desde a interpretación máis elevada, é dicir, aquelo que significa facer unha purificación a través dunha ruta, ata a máis sinxela, máis normal, digamos, que do peregrino que pensa que está facendo deporte, que está facendo un exercicio físico que lle ven ben e que vai camiñando por un lado. Entre unha, que digamos sería a interpretación máis espiritual, e a segunda caben absolutamente cabe toda a vida, dende unha interpretación matemática, unha interpretación esotérica, unha historia da arte que está contemplado dentro dos pasos do camiño, un cúmulo de lendas e un cúmulo de coñecementos físicos e astrofísicos e filosóficos incluso, non?
Por lo tanto, o camiño o que representa o final, e a lenda xacobea o que representa o final, é un exemplo, é unha purificación, é unha traslatio, é un compendio de coñecementos absolutamente único no mundo, hoxe en día. Errará quen diga que solamente é unha desas cousas. Solamente estará na verdade aquel que contemple todas as vertentes e contemple realmente o que é. É dicir, tanto as pedras construídas como os hospitais, a ciencia médica que se estudiou ali, a astronomía que está reflexada no camiño, os pasos da oca, o esoterismo, as interpretacións máis extravagantes e as máis ortodoxas. Todas caben no Camiño de Santiago porque é realmente a lenda e a vida. O pico sacro outra das paradas fundamentais no periplo do Corpo de Santiago. Son os dominios da lendaria Raíña Lupa. Di a tradición que aquí os discípulos do apóstolo tiveron que enfrontarse a un monstro. Finalmente, para topar o lugar definitivo no que enterralo, puxeron o corpo sobre un carro de bois bravos e deixáronos o seu libre albedrío. Conta a tradición que as bestas que transportaban o corpo do apóstolo se pararon xusto neste lugar, a poucos metros da Catedral de Compostela. Aquí, nesta fonte da Rúa do Franco, en Santiago de Compostela, se pararon a beber as bestas que levaban o corpo do apóstolo. E aquí, por tanto, marcaron o final do Camiño de Santiago, onde sería enterrado o apóstolo Santiago. Aquí sería enterrado Santiago e os dous discípulos que lle acompañaron na viaxe. A súa tumba estivo oculta ata o seu achado, 8 séculos despois. A partir de entón, naceu un dos máis importantes puntos de peregrinación do cristianismo. Non en balde, ata aquí chegan cada ano máis de 200.000 persoas, atravesando diferentes camiños que se afunden no corazón espiritual de todo o continente. Din que os templarios, os monxes soldados que protexían os peregrinos en Terra Santa, posuían saberes ocultos e coñecementos ancestrais, así como un enorme poder. Acusados de adorar ídolos pagáns, foron condenados fai máis de 7 séculos, pero aínda hoxe seguen espertando fascinación. Así pois, sumidos entre as brumas da lenda, en Galicia consérvanse lugares nos que supostamente estiveron asentados os enigmáticos personaxes. Agochados entre bellas pedras de igrexas e reliquias descoñecidas, aínda permanecen ocultos algúns dos seus segredos. Os templarios, bueno, a lenda, a súa forma de desaparecer e demais siguen facendo que ainda a día de hoxe falemos deles, pero eses pobres cabaleiros de Cristo xurden da Primeira Cruzada cun afán, sobre todo, por defenderes as peregrinacións e o traslado tanto de ida como de volta a Terra Santa. Pero rapidamente cobran importancia económica e comercial con varios elementos non tan claros ou non tan ben intencionados. Un deles, sen dúbida, o comercio ilegal de reliquias. Probablemente é unha parte das cousas que axudaron a incrementar esa lenda negra ao redor dos templarios. Ademais do comercio ilegal de reliquias, son precursores de estruturas bancarias, creando unha sorte de pagarés que permitía que un salía do castelo de Ponferrada, levando un documento que acreditaba que deixara tantos besantes de ouro no castelo de Ponferrada e chegaba a Rochelle ou a Xerusalén mismo, e cambiabanlle ese mismo pagaré que se lle estendera en Ponferrada por ese mismo besantes de ouro, evitando que tiveras que levar no camiño unhos cartos, unhas moedas, que facían de ti unha presa suculenta para os bandoleiros. Ademais, os templarios tiveron unhas intervencións políticas moi importantes en toda Europa daquel momento. Inda así, en España, naquela España, ou no que hoxe chamamos España, as súas intervencións políticas foron un pouco menores. Os templarios surden nun momento no cal Europa atravesa unha certa paz e Xerusalén e a zona de Oriente Medio
Oriente Próximo, queda conquistada polo impulso musulmán. Tenden a defender o cristianismo cara alí, pero aproveitan as posicións europeas para xestionar a política que vai levar esa expansión cara ao Oriente Medio, cara ao Oriente Próximo. España daquele momento estaba moi ocupada coa Reconquista, e en xeral as posicións templarias en España non son tan abundantes como foron na actual Francia ou en Gran Bretaña, ou noutros lugares de Europa. Inda así tiveron unha certa presencia. De feito, no terreo de Aragón incluso chegaron a ser herdeiros do testamento dun dos reis de Aragón, que provocou unha grande polémica no seu momento. No caso concreto de Galicia, os templarios chegan por unha carambola. Unha carambola que podemos atinar a explicares grazas aos problemas sucesorios do antigo reino medieval de Galicia. Pero antes, viaxemos na nosa particular máquina do tempo ao século VII. Nesa época o territorio suevo transformouse nun reino medieval de Galicia, que despois foi anexionado polo de Asturias. A partir de aquí, o reino de Asturias e máis tarde o de León dividíronse e uníronse debido a sucesivas herdanzas, sendo de Galicia parte desa división. Mentres isto sucedía, Galicia a súa vez dividiuse en dous condados, o galego e o portugalense, que máis adiante conformaría o Reino de Portugal. Moi importante dentro dese condado de Portugal é a figura de Fernando Pérez de Traba. A Casa de Traba é unha das casas nobiliarias máis importantes da historia de Galicia. Fernando Pérez de Traba, que será o segundo conde de Traba, nunha desas alianzas nese momento, chega a unirse con bastante importancia os sucesores para o condado de Portugal, o que será finalmente o país de Portugal. El abandou as súas posesións ao norte do Miño. Inda que non temos probas, ningún carácter documental que podamos establecer sen dúbida algunha como foi a cousa, moitos historiadores creen que cando Fernando Pérez de Traba vai cara ao sur a ocupar posicións importantes en Oporto, por exemplo, abandonando ese condado galaico, decide apoiarse na recén creada orde dos cabaleiros templarios, estamos a falar desde principios do século XII, e dalles unhas terras no condado galaico, no norte, para que xestionen. Probablemente había unha intención política detrás, el quería ter alguén de que se podía fiar, e ele era un home que, polo que sabemos, peregrinou hasta 2 veces hasta Xerusalén. Inda que non é moi sabido, houbo galegos nas cruzadas. De feito, temos varias probas documentales dese aspecto. Fernando Pérez de Traba logo dalles eses primeiros territorios e os templarios acaban se expandindo un pouco máis por Galiza. A raíz desa doación de Fernando Pérez de Traba, temos distintas que se chaman bailías ou encomendas, eses territorios que quedan a cargo dos templarios e que les xestionan, que ademais de procurarlles un ingreso económico pola labranza, polos traballos da terra e demais, tamén lles procuran unha posición de poder social e político. En Galicia non hubo moitas, a verdade é que non, pero hubo algunhas importantes. A máis importante, sen dúbida, é a que se deu en chamar a bailía de Faro ou a bailía da Mariña Coruñesa. Ao longo do río Mero atopamos numerosas evidencias daquela encomenda de Faro. A súa principal localización estaría onde hoxe atópanse as poboacións do Burgo e o Temple. Actualmente, aínda se pode apreciar a pegada da presencia templaria en Santa María do Temple, a Ponte dos Templarios na Ría do Burgo e na Igrexa de Santa María de Cambre. Este enclave era de gran trascendencia para os cabaleiros, xa que podían controlar o roteiro compostelán máis importante daquela época, o camiño marítimo inglés cara a Santiago. Esa encomenda de Faro foi importantísima para os templarios, importantísima. Probablemente a máis grande de Galicia e a que máis restos deixa desde o punto de vista histórico na nosa identidade galega. Ademais da encomenda de Faro, houve outras encomendas en Galicia de menor relevancia. Unha das máis chamativas ou das máis interesantes podería ser a que tivo en lugar en Vigo, a de Colla. Teñen tamén presencia en Ourense, especialmente nun lugar chamado Moeiro, e por último temos as encomendas de Lugo un pouco máis espalladiñas, a máis importante probablemente sería a de Neira, onde temos esa presencia templaria de novo, pero con poucos ou con menos restos. Desde logo a máis importante, onde temos máis presenza iconográfica, sobre todo,
na memoria histórica sería a encomenda de Faro, a da Mariña Coruñesa. Temos un profundo legado espiritual que nos deixaron os templarios. Eu o dividín de algún xeito de dúas formas, dúas categorías. Un legado exotérico, que o temos espiritualmente nos seus símbolos e signos, e un legado espiritual interno, é dicir, os novos templarios, as noves ordes templarias, que foron moitas delas renadas case 700 anos despois, as temos en moitas partes do mundo. Son legados iniciáticos, é dicir, xa non se van protexer, nin buscar tampouco a protección dos lugares santos como Xerusalén, sino están buscando a protección do lugar santo interno, interior, o Cristo interior. De feito, algunhas ordes masónicas, algunhas loxas masónicas cristiáns, que tamén hai, precisamente recollen este legado que entronca co templo de Salomón e ao mesmo tempo tamén cunha riqueza iniciática nos seus ritos. De feito, en algunhas destas ordes cristiáns de tipo masónico, un dos niveis, dos distintos niveis que hai dende aprendiz hasta mestre e outras ordes e niveis superiores, fálase precisamente da orde do temple, igual que hai a orde do Rosacruz, etc., dentro deste tipo de loxias masónicas. Na nosa viaxe en busca do legado templario en Galicia, a nosa primeira parada efectuámola nun cemiterio moi especial. Santa María Nova, en Noia. Este cemiterio de Santa María Nova di a tradición que foi fundado polos templarios que trouxeron Terra Santa de Xerusalén para crear este camposanto. Pero o verdadeiro tesouro que hai aquí agochado son as laudas gremiais que aínda gardan moitos misterios. Esparexidas por todo o recinto, dentro e fora da pequena igrexa pódense ver decenas de lápidas cuxa antigüedade e simbolismo é en parte descoñecido. Estas lousas sepulcrais presentan sobre a súa superficie gran cantidade de símbolos que se atribúen ás marcas de canteiro de distintos gremios. Así, áncoras ou outros elementos propios do mar e a pesca considéranse que algunha vez gardaron o soño eterno de navegantes e pescadores. Tesoiras, machadas, ferramentas ou calquera outro elemento que fai referencia a oficios concretos permiten identificar os gremios dos falecidos. Con todo, existen no cemiterio de Santa María Nova un bo número de laxas sepulcrais cuxa simboloxía non foi interpretada. Estes símbolos desconcertan aos investigadores, porque non chegan a descifrar a linguaxe oculta que agochan. Temos, ademais, algo moi importante cando un está estudando na vertente simbolóxica da orde do temple. Son os símbolos, que tamén hai símbolos de algún xeito exotéricos e esotéricos dunha, digamos, linguaxe, falando dunha linguaxe simbólica. E cales son os máis importantes? A primeira é a cruz do temple, é dicir, a cruz paté, tamén se chama patada, é dicir, é unha cruz realmente moi simbólica porque simboliza os 4 elementos, tamén o sangue de Cristo, tamén os 4 evangelistas. É moi importante tamén ter en conta que esta cruz foi recollida tamén por outro tipo de ordes iniciáticas de tipo masónico, esotérico, da mesma forma. Por lo tanto, temos unha vertente de tipo cristián, e dicir, é a cruz de Cristo, onde morreu, derramou o seu sangue, precisamente para o renacemento das persoas a vida espiritual. Isto é tamén este legado que nos deixou. Temos tamén o selo, ese selo moi importante que aparece en moitos, pois, tamén en templos, en ermidas, en documentos tamén. Ese selo que significa? Vese un cabalo con 2 cabaleiros en riba. Simboliza tamén a pobreza. De feito, comezaron como os cabaleiros pobres de Cristo. Simboliza a pobreza, tamén a axuda mutua, tamén a dobre naturaleza que ten que vencer de algún xeito a súa parte animal. E tamén, en outro xeito tamén, o signo de hospitalario, é dicir, o signo de poder tamén, dentro da pobreza, axudar cos menos posesións que podan ter. É importante ter en conta tamén a súa túnica, que é branca, que simboliza a pureza do alma, en este xeito. Por iso, esos símbolos de tipo templario prevalecen tamén fora da propia orde. O temos en outro tipo de ordes de cabalería, por exemplo, aínda vixentes hoy en día. Non abandonamos aínda o cemiterio de Santa María.
porque hai máis historias que relacionan os enigmáticos monxes soldados con este lugar sagrado. No cemiterio de Santa María Nova hai un cruceiro cuberto por un templete que ten dúas lendas que relacionan estes elementos cos cabaleiros templarios. Unha das lendas fala de que foi un cabaleiro que, tras loitar en Terra Santa, regresou a Noia e fixo construir este templete e o cruceiro para agradecer á Virxe que fora salvado a súa vida, que salvara a súa vida nas loitas que tivo en Terra Santa. Outra das lendas vincula a dous irmáns que loitaban tamén cos cabaleiros do Temple en Terra Santa durante as cruzadas. Di a tradición que os cabaleiros perdéronse, os dous irmáns perdéronse de vista no campo de batalla e un deles logrou regresar a Noia. En honor a seu irmán perdido na batalla, fixo construir o cruceiro que se levantou aquí no cemiterio de Santa María Nova. Pasaron 7 anos e un barco que viña de Terra Santa trouxo ao seu irmán, que en realidade non estaba morto, senón que foi apresado polas tropas inimigas e finalmente foi liberado. E cando regresou, construíu o templete arredor do cruceiro que tiña feito o seu irmán. Os templarios elixían moi ben os lugares onde se asentaba. Noia era un moi especial, xa que unha tradición asegura que foi a neta de Noé, chamada Noela, a que fundou esta vila mariñeira. Así se pode ver no escudo oficial, que ten un gravado coa arca e a pomba. Continuamos buscando o legado templario en terras galegas. A nosa seguinte parada é a igrexa de Santa María de Cambre, a poucos quilómetros do Temple, na Coruña. Porque no seu interior asegúrase que se conserva unha reliquia que foi traída de Xerusalén e que, segundo a tradición, foi indiscutible protagonista dun milagre bíblico. Segundo a tradición, esta pía bautismal é unha das 7 hidrias de Caná, é dicir, un dos recipientes nos que Xesús converteu a auga en viño nas bodas de Caná. Pero a pregunta é como chegou esta vasilla ata aquí, ata a igrexa de Santa María en Cambre. Hai dúas versións. A primeira versión di que foron os cabaleiros templarios asentados no Temple, que é unha localidade moi preto de Cambre, os que trouxeron a vasilla desde Terra Santa. Non fai falla dicir que a localidade do Temple chámase así precisamente en lembranza a estes cabaleiros templarios que estiveron asentados na zona. E outra versión di que o responsable de traer a vasilla foi un nobre galego, Francisco Pérez de Traba, moi vinculado aos cabaleiros templarios, e sería el que entrouxo a vasilla desde Terra Santa ata esta igrexa. A pía está visiblemente deteriorada debido a un antigo rito que se practicaba con ela. Existía a tradición de que ao soar 9 badaladas había que raspar a pedra e o pó mesturábase con aceites e ervas para facer unha pócema que se aplicaba ás embarazadas para que tivesen un bo parto. Entre o legado dos míticos cabaleiros atopamos esta oliveira, emblema da cidade de Vigo. Tan importante é que se coñece como cidade olívica. O motivo é esta árbore que se atopa no Paseo Alfonso. No atrio da colexiata de Santa María en Vigo había unha gran oliveira que fora plantada polos templarios cando mandaban nesa freguesía. O caso é que esa oliveira derribouse cando se construíu a nova igrexa. Antes de que iso sucedera, o administrador de aduanas, Manuel Anxo Pereira, colleu unha ramiña e plantouna no seu horto, fronte á Porta do Sol, en Vigo. O caso é que ali creceu esa oliveira, pero a expansión da cidade de Vigo foi cercando esa oliveira. Así que, finalmente, os fillos, os descendentes de Pereira, o que fixeron foi trasplantar esa oliveira no seu actual emplazamento, no Paseo de Alfonso XII.
200 anos despois de que 9 cabaleiros franceses, capitaneados por Hugo de Payens, fundasen a orde dos pobres cabaleiros de Cristo do Templo de Xerusalén, os templarios, tras a estrategia orquestrada polo rei Felipe o Fermoso de Francia e o monicreque papa Clemente V, púxose fin á súa existencia. As acusacións de blasfemia e sodomía vertidas contra eles por un misterioso personaxe chamado Esquino Floriano, resentido tras ser expulsado da orde, foron o argumento que esperaban pontífice e monarca para acabar cunha orde que lles molestaba demasiado. Felipe IV, según parece, acadou unhas débedas tan grandes e temía tanto o poder geopolítico dos templarios, forzando moito a situación, apretándolle as clavixas ao papado, Felipe IV obriga a Clemente V a que empece unha persecución contra os templarios. E o que fai máis forza é precisamente Felipe IV. Clemente V convocou, en outubro de 1311, un concilio na cidade francesa de Vienne para decidir o futuro dos templarios. Tras as sesións, non puido probarse que a cúpula da orde practicase doutrinas heréticas, sodomía nos seus ritos ou que cuspise na cruz. Pero o pontífice, presionado por Felipe IV o seu exército, tomou unha decisión maquiavélica. Disolveu a orde do Temple, pero non a condenou. O monarca, non conforme con esta decisión, xulgou e condenou pola súa conta en 1314 ao gran maestre e ao resto da cúpula do Temple, que foron queimados na fogueira. No caso español, que a presencia non ten tanto peso e que os reis non tiñan esa relación tan ben levada co papado e moito menos con Francia, a cousa tomouse con calma. De feito, tardáronse bastantes anos en que en todos os territorios españoles se acabaran expulsando eses templarios. No caso galego non é unha excepción. Naquel momento, Galicia pertence ao reino de Castela e León, unido desde Fernando III o Santo. Estamos a falares de primeiro cuarto do século XIV, e tampouco hai moita prisa por parte de Castela de botar os templarios porque levábanse ben, traballaban xuntos. Nese escenario en que a coroa de Castela e León decide obedecer esa orde papal, expulsar os templarios e anular a orden, para que sean as súas posicións repartidas entre outras ordes e demais, se decomise as súas reservas económicas, temos constancia de que a última bailía, a última encomenda que sigue en pé e que sigue funcionando é precisamente a do Burgo Coruñés, que é a encomenda máis importante que chegan a ter os templarios. Cando empeza esa persecución dos templarios, e os últimos 33 homes, non todos serían cabaleiros templarios, podían ser sarxentos, míxeros ou outras cousas, quedan ali negándose a abandoala e teñen que ser finalmente capturados por sallóns da Coroa de Castela, que, bueno, levarán ante a xusticia nun proceso que nunca chegou a ser claro. Parece ser que algúns tamén escaparon e outros deixaron-nos liberdade. Nesa primeira mitade do século XIV, todos esos territorios, propiedades, tesouros, quizá dos templarios, acabaron en manos que non eran templarias. Sen dúbida, o único que nos queda deles é o recordo que podemos ver plasmado en nome de calles, en nome de rúas, en nome de algúns templos, e no imaginario popular. Pero quizáis a próxima vez que entre en Coruña, e pase pola rúa do Temple, acórdese do que estamos falando hoxe. Nesta illa existía un mosteiro da orde. Cando comenzou a súa persecución, conta unha lenda que nunha noite foron pasados a coitelo 35.000 templarios. O último chamábase Guillermo da Torre, que se identificou ante os seus verdugos como o último templario. Quizáis, escondido entre as pedras de algunha igrexa, entre os símbolos dunha lápida ou no gravado de algún obxeto sacro, atópese a pista que leve o legado secreto daqueles enigmáticos cabaleiros.